Xornada tráxica nas estradas galegas. Dúas persoas perderon a vida tras sufrir un accidente de tráfico na estrada que une Lugo coa Fonsagrada. Un coche e un camión bateron frontalmente. Os dous ocupantes do turismo faleceron no acto. Foi o propio condutor do camión que resultou ileso o que avisou a emerxencias. O sinistro provocou retencións importantes na zona. Ao lugar desprazáronse servizos sanitarios, bombeiros, tráfico, policía local e protección civil e tamén unha unidade do Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias. Colisión frontal, estamos investigando todavía todas as causas, isto levará un tempo, pero que parece ser que o vehículo turismo invade en certa medida o carril contrario e que se produce a colisión. A consecuencia do sinistro, os ocupantes do turismo falleceron os dous, tanto o condutor como o acompañante, e o condutor do vehículo do camión, en principio vai herido leve, incluso ileso, está ahora mismo atendéndose no hospital, pero creemos que non reviste gravedade. Boas tardes, luns 12 de xaneiro, benvidos ao Galicia Noticias. Houbo outra vítima mortal nas estradas nas últimas horas. Un octoxenario que foi atropelado case na saída da AP9 na Coruña. Foi a última hora da tarde do domingo cando xa era de noite. O percorrido da vítima foi de todo punto unha temeridade porque está prohibido facer o que fixo e porque para conseguilo con éxito tería que cruzar dous carrís de circulación, unha zona de campo e outros dous en sentido contrario. Ademais, nun punto en que os coches van a velocidades elevadas. Desa circunstancia de que a poucos metros hai unha pasarela peonil elevada, pero está pechada por traballos de mantemento. En Vigo, un home co carné de conducir retirado e baixo os efectos do alcohol e as drogas emprendeu unha fuxida propia dunha película de acción despois de que a policía lle dera o alto. Os axentes viron que o home circulaba de xeito errático. Cando o mandaron parar, o condutor acelerou e escapou. As patrullas perseguírono durante 6 kilómetros, un percorrido en que acabou batendo contra varios coches estacionados na rúa. Sentí un estruendo, se notaba que era un accidente de coches y ya vi que estaba la policía. Dije, yo tuvo que ser una persecución porque que llegaran ya justo en el momento no me parecía normal. Estaba el Opel pegado al mío, pero bien pegado, bien pegado. O sea, y el BMW detrás, allí pegado. Y después vino la policía, me dio los datos y poco más. Nos dijo que el tío que escapó de un control. Pensan que os vixiaban porque entraron roubar xusto nos dous pisos en que non estaban os propietarios nese momento. Foi en Silleda e as dúas vivendas están porta con porta e en apenas unha hora levaron un bo botín. O modus operandi coincide en parte co doutros asaltos en concellos limítrofes. Entraron con un plástico, pasando el plástico y abrieron la puerta que no tenía pasado con la llave. Nas viviendas nas que entraron, a esa hora hai xente nas casas e xustamente foron a entrar nas que non había nadie. Co cal algún tipo de vigilancia tiñan que ter. Al lado de la caja fuerte sí que se llevaron. Joyas, anillos, pendientes, cadenas. Seguro que xa o notaron, hai unha fronte activa que está a atravesar Galicia, algo que se traduce en tempo moi revolto na nosa comunidade. Chuvia intensa, refachos fortes de vento e situación complicada no mar, con aviso laranxa en case todo o litoral. Son os protagonistas nesta xornada en que toca abrigarse, collelo paraguas para sair á rúa e ter precaución ao volante ata que amaine o temporal. Esta semana está marcada por pasos de frontes asociados a borrascas atlánticas. Hai algún día que queda nunha situación entre un e outra fronte, situacións intermedias, como por exemplo o mércores, pero os demais días, en maior ou menor medida, vanse ver afectados polo paso de frontes. Comezo tráxico de semana nas estradas galegas. Un home e unha muller veciños de Madrid morreron nun accidente de tráfico rexistrado na parroquia luguesa de Carballido. O coche en que viaxaban bateu de fronte contra un camión. Félix Aragunde. Dúas persoas morreron nun accidente de tráfico rexistrado a primeira hora da mañá neste lugar de Carballido, no quilómetro 4 da estrada que une Lugo e Castroverde. O sinistro produciuse cando dous vehículos bateron frontalmente. Trátase dun turismo e dun camión frigorífico. Os finados son os dous ocupantes do coche implicado, o condutor e a súa acompañante, ambos con domicilio en Madrid. Pola súa parte, o camioneiro resultou ferido leve e foi trasladado a Ula.
Un home e unha muller morreron nun accidente rexistrado no quilómetro 4 da estrada LU 530 que une Lugo e a Fonsagrada. Ambos os dous viaxaban nun turismo que bateu contra un camión frigorífico. Tanto o condutor de 38 anos como a súa acompañante de 50 tiñan o seu domicilio en Madrid. Pola súa parte, o camioneiro residente na capital luguesa resultou ferido leve. Sobre as 7 da mañá recibiuse aviso dun sinistro nesta carretera, LU 530 que vai de Lugo a Fonsagrada, no que había producido unha colisión frontal entre un vehículo turismo e un camión. A consecuencia do sinistro, os ocupantes do turismo falleceron os dous, tanto o condutor como o acompañante, e o condutor do vehículo do camión, en principio vai herido leve, incluso ileso, está ahora mesmo atendéndose no hospital, pero queremos que non reviste gravedade. A Garda Civil de Tráfico está a investigar as causas deste tráxico suceso. Así é todo, a principal hipótese que se baralla é que o turismo invadiu o carril contrario en sentido ascendente nun tramo con liña continua. Como consecuencia, o coche bateu de fronte contra o vehículo pesado. Colisión frontal, estamos investigando todavía todas as causas, isto levará un tempo, pero que parece ser que o vehículo turismo invade en certa medida o carril contrario e que se produce a colisión. Pero bueno, isto é todo a priori. Ata o lugar do accidente, na parroquia luguesa de Carballido, desprazáronse numerosos gardas para desviar o tráfico por unha pequena variante situada xusto á beira. Isto evitou retencións kilométricas á espera de que se retirasen os vehículos implicados. Non tivo consecuencias tan graves o accidente dun camión a primeira hora desta mañá na autovía A52 á altura de Ponte Areas. O tráiler que ven nas súas pantallas saíu da vía por causas que se investigan. Fixo a tesoira e quedou atravesado na medianeira, polo que non afectou o tráfico. Malia que acudiu inicialmente unha ambulancia, non foi precisa a intervención do sanitario xa que o condutor resultou ileso. A media mañá sí que foi preciso cortar un carril de circulación para que un guindastre retirara o vehículo accidentado. Atropelo mortal na Coruña, un home de 83 anos faleceu ao atravesar a saída da autoestrada a poucos metros de Alfonso Molina. A vítima cruzou a pé por unha zona indebida e cando xa non había luz, Iria. Si, a atropelo produciuse ás 8 da tarde, xa anoitecera, e foi neste punto da saída da AP9 en dirección Coruña. A vítima é un veciño de Labañou de 83 anos que foi embestido por dous vehículos que non puideron esquivalo cando el tentou cruzar por esta zona que, como vedes, está totalmente prohibida para os peóns. Malia que até aquí se desplazaron os equipos de emerxencias cunha ambulancia, nada puideron facer para salvarlle a vida ao home que morreu no acto. Desa circunstancia que a poucos metros de onde foi o atropelo hai unha pasarela para peóns, pero leva meses pechada por obras, obrigando aos camiñantes a dar unha grande volta para cruzar o outro lado. Este atropelo é o segundo atropelo mortal que se produce na cidade da Coruña no que levamos de 2026. Nesta mesma vía, na avenida de Alfonso Molina, producíanse esta mañá retencións importantes polo incendio dun vehículo cando circulaba á altura do acceso a Mato Grande. Non foi o único lume, outro vehículo prendeu cando circulaba nunha zona próxima ao estadio de Riazor. Hai veciños que falan de dúas explosións previas a este incendio. O lume provocou estragos nas fachadas de dous edificios e nun colector do lixo. Afortunadamente todo quedou en danos materiais, os condutores saíron ilesos. Na provincia de Lugo, un veciño de Monforte foi atropelado por un tren de mercadorías cando cruzaba un paso a nivel. O maquinista freou o tren ao velo, pero non puido evitar o impacto. Circulaba a pouca velocidade porque o paso onde se produciu o accidente está a escasos metros da estación. O home foi atendido nun primeiro momento no lugar do accidente e logo evacuado ao hospital. En todo momento estivo consciente. Non é o primeiro accidente que ocorre nese paso a nivel, algún deles foi mortal, como o do mes de xullo pasado. O Adif está a eliminar estes pasos, pero actuar nestes situados no centro da vila é máis complexo. Todas as solucións posibles son custosas e de gran dificultade técnica. Agricultores e gandeiros cortaron cos seus tractores a A52 en Trasmiras, Ourense, dende primeira hora do domingo, fano para protestar contra o acordo con Mercosur. Imos en directo ata ese punto para ver como está a situación neste momento. Demetrio, contanos.
Si hai apenas uns minutos, a 1:15 empezaron xa a abandonar os tractores de aquí, deste carril sentido Ourense da 52, despois de que onte pola tarde o fixeran no carril sentido Madrid. Xa anunciaban onte que hoxe a mediodía abandonarían esta concentración. E agora toca as obras de reparación, restauración rápida para poder abrir xa ao tráfico tamén este carril da 52 sentido Ourense. As protestas continuarán, xa que os tractores van continuar aparcados alrededor da súa delegación na cidade de Ourense, e tamén continuarán con reunións e xuntanzas que teñen previsto nas próximas xornadas ao longo de toda esta semana. Anunciaban representantes dos tractoristas concentrados ao longo destes días, pasaron noite dende o sábado ata hoxe, como decíamos, ao mediodía. Anunciaban que van manter xuntanzas ao longo dos próximos días para intentar acadar algunha resposta. Continúan reivindicando melloras nese acordo que se asinará nos próximos días e que supón para eles, segundo explican, unha estocada de fin para o sector do campo, ese acordo entre a Unión Europea e Mercosur. Seguro que lembran vostedes o crime da lucense Cristina Cabo. O autor confeso da súa morte foi condenado a 26 anos de prisión polo asasinato. El recorreu a condena. Ben, pois hoxe o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia está a revisar o caso. Vémolo nuns minutos aquí, no Galicia Noticias. Un home quedou detido en Vigo como presunto autor dun delito de condución temeraria. Emprendeu unha fuxida cando os axentes lle deron o alto e acabou batendo contra varios coches estacionados. Conducía sen carné e baixo os efectos do alcohol e das drogas. As patrullas perseguírono durante 6 kilómetros nunha fuxida de película. Todo comezou na rúa Aragón, onde os axentes deron o alto a un conductor que circulaba de xeito errático con manobras bruscas. Lonxe de deterse, fuxiu durante 6 kilómetros ata San Paio, na parroquia de Lavadores. Foi unha persecución de película e a gran velocidade que rematou aquí, na rúa Aguadiña, onde o condutor bateu contra 4 vehículos que estaban estacionados. A las 8:30 salía de casa de mi madre, que vive aquí al fondo, y sentí un estruendo, se notaba que era un accidente de coches, y ya vi que estaba la policía. Dije, yo tuvo que ser una persecución porque que llegaran ya justo en el momento no me parecía normal. Sí, en total 5 coches dañados. Me avisó la vecina que tiene el coche ahí abajo. Y ella acaba de llegar, acaba de aparcar, bajó y escuchó el golpe, como es enfermera, pensó que había pasado un accidente, que había algún herido o algo, ¿no? Y cuando llegó ya, claro, lo que estalló fue que estuviera el golpe ya dado y ya estuviera la policía por todas las esquinas. De coño, cosa más rara, ¿no? Estaba el Opel pegado al mío, pero bien pegado. O sea, y el BMW detrás, allí pegado. Y después vino la policía, me dio los datos y poco más. Nos dijo que el tío que escapó de un control y non nos dijo nada máis tampouco. Afortunadamente só houbo que lamentar danos materiais, porén as consecuencias puideron ser moito máis graves. Aquí pasa mucha gente por aí que viene del autobús por aquí para arriba, para ir para San Paio, y si pasa aquí se los lleva por delante. Porque el camino, ya veis que el camino es muy estrechito. Se los come fijo además, se los mata. Dentro de lo malo, solo es eso, daños de plásticos y coches, que malo sea que entre el chapista y los concesionarios no haya otras cosas para poder cambiar, ¿no? Mejor que un muerto, mejor un coche. O home quedou detido por un presunto delito de condución temeraria e deu positivo en alcohol e drogas. Circulaba co carné suspendido temporalmente. Na fuxida un vehículo policial tamén quedou danado. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia acolleu esta mañá a vista de apelación para revisar a condena de 26 anos de cadea do autor confeso de matar unha muller en Lugo no ano 2022. Reyes, contanos. Sí, a vítima era Cristina Cabo, unha muller de Lugo de 42 anos a que o xa condenado coñeceu na madrugada dos feitos e coa que acudiu ao seu domicilio para manteren relacións sexuais. Unha vez na vivenda, o home asestoulle 49 coiteladas e tras deixala gravemente ferida, abandonou a casa cun ordenador e cunha bicicleta da vítima. Por estes feitos, un xurado popular da Audiencia Provincial de Lugo considerou culpable o home dun delito de asasinato e outro de roubo. Agora, nesta vista de apelación, as acusacións tanto a pública como a particular piden que se manteña esta pena. Pola súa banda, a defensa solicita unha revisión e que os feitos sexan cualificados como un delito de homicidio e outro leve de furto.
Habíamos alegado la atenuante de legítima defensa, la atenuante de trastorno mental transitorio, el haber actuado el acusado, vamos, el condenado bajo los efectos del alcohol y las drogas y el hecho de la confesión al momento de la detención, que sí que nos resultó, o sí que resultó, entendemos, fundamental para la investigación. Nosotros entendemos que la sentencia está debidamente motivada, que los jurados dieron el veredicto, que los jurados son soberanos y que el Tribunal Superior de Justicia solo puede revisar esa sentencia en caso de que pues, haya barbaridades o cosas que no cuadren. Pero lo cierto es que es una sentencia que está bien motivada. Se lles contamos que nunha vila ou parroquia hai problemas para conseguir xuntar xente para sacar adiante as festas, posiblemente xa non sexa noticia, pero se lle lo contamos xusto ao revés a cousa cambia. Pois iso é o que pasa na Valenzá, en Barbadás. Hai tantos voluntarios que o Concello vai ter que elixir e quere facelo con criterio. De seguida lles contamos como vai ser aquí, no Galicia Noticias. Novo ataque do lobo desta volta en Vilasantar, nunha parcela ubicada no lugar de Xemerás. As imaxes foron gravadas pola propietaria da explotación gandeira, que é veciña de Teixeiro. O lobo devorou un xato de raza rubia galega valorado nuns 600 euros. Pero á marxe da perda económica, dende o sector insisten en que o incidente volve poñer en riba da mesa a súa desprotección e vulnerabilidade fronte ao ataque destas alimañas. Reclaman medidas que garantan a convivencia da actividade gandeira e a pervivencia do lobo. Case toda Galicia está hoxe en aviso amarelo por vento e chuvia, con refachos de vento que superaron xa a esta hora os 100 km por hora en algunhas localidades. En Vimianzo chegaron os 132. Na costa, a alerta é laranxa por ondas de entre 5 e 6 metros na Costa da Morte. O vento que sacude Galicia este luns deixa refachos de 138 km por hora en Vimianzo e de 123 en Viveiro. En localidades como Cedeira, Cuntis e Oia, zoa a máis de 100 km por hora. Boa parte do territorio está en alerta amarela. O día de hoxe temos un temporal de chuvia e vento cunha mala situación no mar, con vento nas primeiras horas do día, sobre todo no que son as provincias atlánticas, provincias da Coruña e Pontevedra, tamén noroeste de Ourense, tamén montaña de Lugo e Ourense, e no extremo suroeste da provincia de Ourense. Aí temos avisos por refachos de máis de 80 km por hora. Unha fronte asociada a unha borrasca situada en Irlanda é a responsable deste temporal que tamén trae chuvias que serán máis intensas pola tarde. As borrascas serán a tónica desta semana. Hai algún día que queda nunha situación entre un e outra fronte, situacións intermedias, como por exemplo o mércores, pero os demais días, en maior ou menor medida, vanse ver afectados polo paso de frontes. A pesar dos avisos, o temporal colleu pouco equipado a máis dun turista. O paraugas que traía esta muller de Barcelona, en Santiago, duroulle unhas poucas horas. O temporal, pero aguanta. Hemos ido por la plaza del Obradoiro y ha venido una ventolera y me lo ha estropeado, me lo ha roto. O sea que paraguas nuevo. Bueno, más bien los canarios y los andaluces, que eso es como ayer llueve poco, se lo olvida siempre. A Xunta activou a alerta laranxa por temporal costeiro nas provincias de Coruña e Pontevedra co fin de garantir a seguridade das persoas e dos bens. Os veciños da rúa Florentino Cuevillas, no centro da cidade de Ourense, queixanse do acceso continuo de vehículos nunha zona coa circulación restrinxida. Reclamanlle ao Concello máis control policial e instalación de cámaras de vigilancia para reducir o tráfico nunha rúa que debería ser semipeonil. Este vídeo grabou hai uns días un veciño da rúa Florentino Cuevillas para denunciar a presenza continua de coches aparcados e mesmo circulando. E así estaba esta mañá esta rúa con tráfico restringido no centro de Ourense. Aquí aparcan os coches, pasan os que non viven por aquí a toda velocidade, cando está prohibido a pasar a máis de 20, ya é solamente por veciños de aquí. E logo queres entrar nos garaxes, están coches aparcados de diante. Está sendo unha das primeiras calles de Ourense, sendo peatonal, convertirse nunha calle prácticamente como a calle Progreso ou a avenida Habana. O problema é que moitos deles xa non están parados, que circulan ás veces incluso a certa velocidade. Eu levo aquí ano e medio e é tan habitual ver pasar coches que eu nunca soupen que era peatonal.
hasta que se empezou a comentar que era peatonal e tal, porque é moi habitual. A veciñanza di que está farta do ruído e da continua presenza dos coches. Xuntámonos todos os presidentes das comunidades, decidimos facer un escrito hacia o ayuntamiento, fai un mes e medio, non tuvemos contestación. Pedimos que nos escoiten o escrito que se lle fixo e que ou que simplemente veñan media oriña unha mañá e que vexan pois, o que pasa por aquí. Tienen que señalizar mellor isto, porque está mal señalizado. Hai dúas señales pequeniñas que pon a gas por veciños de aquí, non? E a moita xente non entende esa señal. Ademais, pídenlle ao Concello outras medidas que din poderían axudar a solucionar o problema do tráfico. Creo que había que tener un seguimiento máis constante da, non sei, da policía ou de quen sea, que non obstante pasan e multan, pero Está todo inventado, o sea, cando o resto de España pon medios para que nunha calle peatonal se restrinja o tráfico, como son cámaras de vigilancia de tráfico, que así mismo a Cámara pode facer que se sancionen os vehículos. Igual tiña que haber outro sistema para que a xente non pudera entrar tan facilmente. O civismo sabemos que a veces a comodidade pódenos. A rúa Semipionil Florentino Cuevillas, que comunica a rúa Sáenz Díez coa avenida da Habana, ten moito tránsito de peóns e desde hai un tempo agora tamén de vehículos. Guindando farois para poder aparcar. Así semellan estar os camións que tratan de manobrar no polígono de Sequeiros, en Barro. Un problema de deseño que leva 3 anos danando o mobiliario urbano. Farois caídos ou directamente desaparecidos no polígono de Sequeiros, en Barro. Os empresarios con naves aquí levan tempo queixándose de que o deseño dos aparcadoiros e a colocación do mobiliario urbano impide que os camións manobren con normalidade. O problema é que levan 3 anos así. Las farolas están situadas dentro de las propias, ¿cómo te digo? De la propia empresa, ¿vale? Ahí en la carretera. Y los camiones, es verdad que no giran, están bastante mal, no funciona la luz, el alumbrado aquí no existe. De noche está todo oscuro, salimos y entramos aquí que parece que estamos en un pueblo fantasma. Sí, más o menos, sí, deben caer, porque unha aí, outra aí abaixo, me parece que hai que ten un cono, pero non sei que pasa aí cos camións. Que así lle diga. É que eu moito non estou mirando tampouco para fora o que pasa, pero sí, que aí non xa varias. E aí foi pouco unha. Casi que encima dun coche. O que debería ser unha zona de acceso doado para carga e descarga é unha tortura para os condutores de vehículos de gran tonelaxe. As prazas de aparcadoiro en batería fronte ás naves bloquean o radio de xiro que precisan os camións. Evidentemente, si pasa un camión por ahí o mismo un tráiler, al haber tanto coche en medio de las carreteras, no pueden maniobrar bien. O sea, muchas veces pasan a ras de los coches mismo. Ya está aparcados así como están. Hai que tomar un polígono, parece algo pequeno para tanta cousa, non? Tantos coches e algo así. Moitos temen que calquera día haxa unha desgraza, porque avisos xa houbo. Un tráiler nos tiró una farola encima de una furgoneta, la cual se dañó y se estropeou, evidentemente, claro. Retrovisor, capó. Dende o Concello de Barro amosan a súa disponibilidade para valorar a situación das infraestructuras, pero lembran que este polígono situado na parroquia de Portela é de carácter privado. Tamén salientan que o Concello non ten a responsabilidade de reparar os danos no mobiliario urbano causados por vehículos privados. Mentres cada vez máis aldeas quedan sen festas pola falta de persoas que se animen a organizalas, na Valenzá, en Barbadás, acontece todo o contrario. Son tantos os interesados en facerse cargo dos festexos que o Concello decidiu pôr en marcha un proceso de selección para escoller os organizadores. Aínda non presentaron a solicitude, pero a asociación da que forma parte Ramiro será unha das que opte a Comisión de Festas da Valenzá, celebracións que xa organizaron noutras ocasións. O noso primordial tamén este ano que queremos facer é pensando na xente de 12 anos hacia arriba, xente xoven que necesita unha diversión, unhas discomóviles. Con máis de 7.000 veciños, o ano pasado xa se interesaron por a organización das festas dous colectivos e desta volta saben polo menos de 4. Como o barrio máis populoso deste concello e temos unha media edad moi xoven que de 44 anos, pois digamos que hai criterios dispares a hora de querer organizar a festa dun xeito ou doutro. Para evitar discrepancias, decidiron que sexa un grupo de traballadores municipais de distintas áreas os que se encarguen de elixir a mellor opción, seguindo criterios técnicos. Ten que ver, pois, ca cultura, ca música e co tempo libre. Nese sentido, vanse valorar pois aspectos que redunden na, digamos, na calidade artística, tamén na seguridade, porque tamén está incluída a Policía Local e Protección Civil, e, bueno, para
favorecer a convivencia veciñal e a participación. Tamén hai unha serie de mínimos que ten que cumplir, vale? Requisitos imprescindibles como permisos, horarios, a instalación de baños portátiles ou as datas a fin de semana anterior ao 11 de xuño, día de San Bernabé, patrón da Valenzá. Un proceso de selección pouco habitual nun contexto no que cada vez hai menos festas pola falta de organizadores. O problema que pedir nas casas, andar pedindo negocios. A mí me sorprende tamén eso, porque a verdad que o que pasa é que este é un núcleo bastante grande e hai que pensan que é unha proposta boa. Os interesados teñen ata o 31 deste mes para presentar as súas propostas. Investigan 2 roubos en Silleda, como lles contamos, en que 2 pisos están porta con porta. Foi nun visto e non visto apenas nunha hora, aproveitando que ambas as familias estaban fora da casa. O modus operandi coincide en parte co doutros asaltos en concellos limítrofes. Desta vez conseguiron un bo botín. Todo apunta a que os tiñan vixiados. Porque el niño salió a las 6 de casa, el mío, y la niña de la vecina que le robaron llegó a las 7:30. Non había nadie dentro delas, que é algo que bueno, que pode indicar de que tiñan algún tipo de vigilancia ou algo así, porque claro, non é moi normal entrar nese tipo de, sobre todo o sábado, que non era un día no que a xente está nas casas. Entraron nas 2 vivendas case un tempo en 2 letras que están pegadas. Na primeira cumpriron obxectivos. Joyas, dinero e joyas de valor. Os propietarios da segunda tiveron máis sorte. A casa non le dio tempo a acabar de robar. Que tiña unha caja fuerte e no dieron nada abierto. E como si dejaran las cosas a media. Ainda así os ladróns non marcharon coas mans baleiras. Y lo que tenía suelto ahí al lado de la caja fuerte sí que se llevaron. Joyas, anillos, pendientes, cadenas, las alianzas. Los vecinos estaban en casa y no escucharon nada, nada. O modus operandi coincide en parte co da banda que ven actuando dende hai semanas nos poucos máis de 30 kilómetros que separan Silleda de Santiago. Mataron unha miña en 2 máis. Ese día, e a semana noutro lado, e a seguinte semana noutro lado, o sea, a saco. Viñan de entrar en San Julián, viñan de entrar en Troves a mesma tarde, e bueno, e polo que se ve, está Antón tocou a Boqueixón, a Estrada, e aquí tocou en Santa Cruz tamén. Van aí dos roubos en Luou, nos Verxeles, en Rariso ou Pontevea, no concello de Teo, pero tamén en Vedra, Boqueixón, na Estrada e agora en Silleda. A única diferencia é que neste caso actuaron nun edificio en plena zona urbana, pero buscando o mesmo, cartos e xoias, un botín fácil. Con máis de 100 anos ás súas costas, unha popular zapatería de Betanzos prepárase para baixar a reixa para sempre. A actual propietaria, cuarta xeración dunha familia entregada ao mundo do calzado, tomaba decisión hai uns meses. Moitos factores influíron, pero sobre todo a falta de actividade que se rexistra nesa zona da vila e a competencia que supoñen para estes negocios as grandes áreas comerciais. Mónica prepárase para baixar a reixa desta zapatería para sempre. Ela representa a cuarta xeración dun negocio que botou a andar hai máis de 100 anos nunha céntrica rúa de Betanzos. Colleu a remuda de seu pai hai unha década e agora toca dicir adeus a 115 anos de historia familiar dedicada ao mundo do calzado. Desde que teño 10 anos viña por aquí porque antes había moita xente e os días de feira principalmente isto parecía a Caixa Real da Coruña. Era unha época de moita actividade, abrían a primeira hora da mañá e pechaban a última hora da tarde e entre zapatos e botas foronse criando todos os membros desta familia. Quedeime aquí porque meu pai enfermou e meus irmáns estaban estudiando e había que quedarse ou cerrar daquela. Entón, quedeume ao frente da tenda, foi sempre moi ben porque era unha calle moi popular, chegou a haber 37 negocios. No lo tenía muy claro porque empecé en otro sector, pero después al final mi padre, pues eso, como la tienda en esos momentos pues funcionaba muy bien el tema del comercio local, pues quise continuar porque me gustaba la zapatería y como siempre estuve de niña por la zapatería, pues al final me quedé en la zapatería. Foron anos de moito traballo nunha rúa que desbordaba a actividade, pero nos últimos tempos mudaron os hábitos, o bulicio da zona e pouco a pouco ganaban terreo os motivos para pechar.
Las grandes superficies, Coruña al lado, todo fue un montón de factores que nos llevaron a decidir cerrar porque esto no ha mejorado. Ha empeorado por también la tienda online, es decir, las tiendas online también todo ha afectado. Gustou tomar a decisión porque, ao igual que Mónica, moitas xeracións pasaron por aquí. Igual que yo soy la cuarta generación, han pasado eso, de pais a fillos vienen los hijos de muchos clientes que ya eran clientes de mi abuelo, es decir, me han pasado muchas generaciones por aquí, sí. En apenas un par de meses pecharán de forma definitiva e dirán adeus a un negocio centenario, pero coa satisfacción de ser un referente na comarca. O Concello da Coruña quere reducir ao máximo os residuos alimentarios e para iso failles unha proposta aos hostaleiros da cidade. Aproveitar a comida sobrante en bo estado para vendela como petiscos a prezo reducido ao final do día. De momento é só iso, unha proposta, como adoita suceder con partidarios e detractores. Que os petiscos sexan máis baratos a última hora para darlle unha saída á comida sobrante do día e reducir así os residuos alimentarios. É a proposta lanzada polo Concello da Coruña á hostalería da cidade no futuro Plan Municipal de Xestión de Residuos. A idea é positiva e, dende logo, todo o que sexa reducir o desperdicio e reducir os alimentos que tíranse a basura, pois é positivo, non? Tanto para o negocio como para a xente. A franxa horaria para poder ofrecer tapas a prezo reducido sería unha hora antes do peche do local. Cualquier idea que sea pues aprovechar y que no se desperdicien alimentos y que sean más asequibles para la gente, pues sí. Eso, o darlos a última hora o bueno, reducir el precio es una buena opción. Una medida muy buena, ¿no? Porque reducir los desperdicios en general, residuo alimentario o de cualquier otro tipo es siempre beneficioso y al mismo tiempo para el cliente le sale mejor, ¿no? Para cenar más barato. Hay otras iniciativas de comida a precio reducido a última hora do día que utilizan moitísima xente, o sea que entendo que sí que funcionaría. Outros non o ven tan claro. Os que teñen un negocio é un negocio, me entendes? E despois moitas veces a última hora a ver, pero a última hora, esperar a última hora, non sabes a que hora é ser a última hora. Tamén hai diversidade de opinións dentro do sector da hostalaría. Non o vexo unha tapa que este recén feita ou máis ou menos, aunque sea a última hora. E se non traballas con tapas. Non traballas con unha tapa feita desde hai 4 ou 5 horas, non. Pero, porque non o vexo, pode funcionar en algún local. E me parece moi ben. A proposta, incluída no Plan Municipal, aínda deberá pasar polo Pleno da Corporación para ser aprobada de xeito definitivo. Ao redor do 30% dos incendios en vivendas rexístranse durante os meses de máis frío, entre decembro e febreiro. As chemineas ou outras fontes de calor, xunto cos problemas eléctricos, adoitan ser as causas máis habituais, incendios que podemos previr seguindo os consellos dos equipos de emerxencias. En menos dun mes, só na provincia de Ourense arderon por completo 4 vivendas. A velocidade das lapas en estructuras de madeira dificulta determinar as causas, pero os servizos de emerxencia alertan do incremento de incendios nestas datas. Estamos en unha época que la gente tira de mucho aparato eléctrico en casas igual que no están preparadas, chimeneas que igual, como no se han estado manteniendo el buen uso de ellas, pues a lo mejor pueden provocar algún tipo de incendios. Entonces, bueno, estamos en el tiempo que por el frío es más propenso. Constatan as estadísticas, do 112 nos meses de inverno producense a maior parte dos incendios en vivendas, pero moitos deles podemos evitalos. É importante asegurarse de que as instalacións eléctricas están en bo estado e evitar sobrecargalas conectando varios aparatos ao mesmo enchufe. É corriente que nunha instalación antigua conectemos aparatos que cada vez consumen máis, que non están preparados para isto, sabes? Entonces é conveniente que se facemos un cambio de sistema de calefacción, imagínate, montamos unha tarifa nocturna que antes non tiñamos, pois dimensionar toda a instalación para ese novo consumo, vale? E ademais añadir os mecanismos de protección necesarios para que en caso de cortocircuito ou mal funcionamento do aparato corten a energía eléctrica e nos protexan. Tamén hai que extremar as precaucións cos sistemas que empregamos para quentar a casa. É corriente nesta época que se incendien as chimeneas porque acumulan hollín e ese hollín é combustible, si son chimeneas de leña ou de carbón, vale? Entonces é conveniente limpalas. Debe facerse todos os anos, no caso de outras fontes de calor, como estufas, braseiros ou radiadores.
estén en bo estado e despois ter un pouco de cabeciña usalos, non arrimalos a zonas que podan ser combustibles, como sofás, como mantas, como roupas. E non deixalos sen vixilancia, medidas a ter en conta nestas datas para evitar un posible lume. Só na primeira fin de semana de xaneiro rexistráronse 16 incendios en vivendas en Galicia.